Centro de Ciência Viva, a recuperação dos solos, e até porque eu sou engenheira florestal e formada na escola agrária, então este tema não me poderia ser mais querido. Quero agradecer ao professor Tomás Figueiredo e à professora Zulimar a dinamização deste café, e ao professor Filipe Bacias Vasquez. Claro, é uma honra recebê-lo, professor. Eu sei que o professor Tomás fará uma apresentação mais extensa do seu currículo e da sua profícua e muito estimada carreira, por isso muito obrigada por dispensar o seu tempo para nos tornar a todos mais ricos nesta temática dos solos. A todo o nosso auditório que nos ouve online, eu estou a ver que está aqui muita gente, fico muito feliz que estejam presentes e que possam acompanhar esta palestra, que sem dúvida vai ser importante, como é importante a manutenção dos nossos solos para a nossa sobrevivência, dos ecossistemas, das paisagens e tudo isso. Agradeço, eu agora vou também ficar sem som e sem imagem, mas sempre por aqui, e vou passar a palavra, agradecendo mais uma vez ao professor Filipe e ao professor Tomás, esta conferência que vai ser, este café de ciência que vai ser certamente interessante. Só dizer que no final teremos um tempo para, eu estarei atenta também aqui ao chat, se quem tiver perguntas, depois da apresentação do professor Filipe, tenho a certeza que haverá aqui um momento de discussão, que também pode ser muito interessante. Por isso, obrigada a todos, bem-vindos, e professor Tomás, é a sua palavra, obrigada. Muito obrigado, doutora Ivone Fachada, caríssima Ivone, responsável pelo Ciência Viva de Bragança. Muito obrigado aos presentes, à professora Zulimar, do MOR, Colab, e naturalmente ao amigo de longa data, o professor Filipe Macias, da Universidade de Santiago de Compostela. Eu quero deixar 2 ou 3 notas introdutórias sobre o professor Filipe Macias. Em primeiro lugar, o facto de ser em Espanha usa-se mais a palavra, edafólogo de nível mundial. Quero sublinhar este aspecto porque o professor Filipe Macias tem uma vastíssima carreira como especialista de solos em muitos contextos do mundo, desde a América Latina, Brasil, portanto, incluindo o Brasil e toda a América hispano-falante, em África também, na Europa e, portanto, e na Ásia, na China. Portanto, é uma pessoa com uma perspectiva muito alargada, geograficamente muito alargada, das questões ligadas ao solo. Em segundo lugar, quero chamar a atenção que o professor Filipe Macias tem uma carreira excepcional do ponto de vista académico na Universidade de Santiago de Compostela. Um dos catedráticos mais novos da Universidade de Santiago de Compostela, ainda com menos de 40 anos, era catedrático de edafologia da Universidade que o formou também. Finalmente, talvez não finalmente, mas quero sublinhar ainda que o professor Filipe Macias foi durante muitos anos presidente da Sociedade Espanhola da Ciência do Solo. E graças a ele, nós tivemos a feliz, e temos ainda a feliz iniciativa de realizar encontros ibéricos da ciência do solo. Os congressos ibéricos da ciência do solo nasceram por iniciativa do professor Filipe Macias, juntamente com o contraparte português da época, que é o professor Manuel Madeira, e ambos lançaram uma ideia que ainda hoje persiste. No próximo ano decorrerá mais um Congresso Ibérico da Ciência do Solo, mas quero chamar a atenção que eles também nos honraram, a Bragança, com a realização, com o convite para a realização do primeiro Congresso Ibérico da Ciência do Solo. Foi realizado em Bragança em 2004 e tivemos o gosto de acolher uma trupe bastante alargada de edafólogos e pedólogos, portanto, como chamamos em Portugal, de mais de 200 participantes em Bragança em 2004. Penso que foi em junho ou julho. Finalmente, queria chamar a atenção que o professor Filipe Macias é um renomadíssimo e distinto especialista em recuperação de solos, tema que o traz hoje aqui, a restauração de áreas degradadas, de solos degradados, especialmente em áreas
sujeitas à mineração. Foi distinguido com prémios nessa matéria, outorgados pela própria indústria mineira do país, no caso a Espanha, e, portanto, estamos perante uma excepcional oportunidade de ouvir o maior especialista nessa matéria em exercício de funções. A significar, é uma pessoa ativa, muito ativa mesmo, na atividade de recuperação de solos. Termino com a ideia de que o professor Filipe Macias nos trouxe à vista algo que andava um pouco oculto nas cartografias e nos sistemas de classificação. E dá vida a esse algo que era oculto. Chamam-se os tecnossolos. O professor Filipe Macias certamente falará deste assunto, e a ele se deve a efetiva disseminação da ideia de tecnossolos para recuperar áreas degradadas. É com enorme gosto e com muita expectativa que esperamos esta ponência, esta conferência do professor Filipe Macias. Muito obrigado e até já. Filipe, a palavra é tua. Vale. Moi ben, pois boas tardes. En primeiro lugar, manifestar o meu agradecimento e a oportunidade que o Centro de Braganza, dos meus amigos de Braganza, Tomás Figueiredo, Zulimar e demais compañeiros, con que me dan esa oportunidade de dirixirme aos ointes desta intervención. Vou falar sobre a restauración de solos. Sí, a restauración de solos, de alguna maneira, é un concepto que non responde a súa definición correcta, porque restaurar significa, faise sobre todo cas obras de arte, e significa volver a poñer máis ou menos na situación inicial. O que a estrategia europea de conservación de solos no 2030, que se acaba de ser publicada, reconoce moito máis importante o concepto de rehabilitación, é dicir, de volver a dispoñer da potencialidade que ten todas as funcións do solo cando ese solo está nas boas condicións. Temos o compromiso inicial de que no 2027 xa debemos de ter moitas superficies, a maioría delas restauradas, sobre todo as que teñen en relación ca auga, que é un dos componentes asociados ao solo do que a súa calidad vai a ser responsable da calidad do solo. Temos tamén dentro da Estrategia Europea de 2030 unha serie de funcións necesarias a recuperar dentro do obxectivo da Axenda Verde Europea que temos en este momento en funcionamento desde o ano 2019, como son fundamentalmente as relacións do solo con a biodiversidade e as relacións do solo a climatoloxía, o balance do ciclo de carbono e o forzamento climático. En primeiro lugar, vou a decir que o solo que hai que rehabilitar é o solo que previamente degradouse, e degradase o solo ben por causas naturais, ben por causas artificiais, por influencia antrópica. Como moi ben decía fai pouco tempo aquí en Santiago, en outra conferencia, o director xeral de Biodiversidade de España, Jorge Marquínez, estamos no período do Antropoceno. Non veo a presentación. Estamos no período do Antropoceno. E en este período do Antropoceno, donde hemos comenzado probablemente na década dos 60 ou 70 do século pasado, o home é o elemento perturbador por excelencia de os ciclos naturais.
A imaxen que vemos en este momento é a imaxen tomada da mina de Sudbury, da minería de Sudbury, non só da mina, sino tamén da explotación mineralúrgica que vai asociada a ela. É unha zona quizá a máis perturbada de todo o planeta, porque temos máis de 1 millón de hectáreas totalmente queimadas polas chuvias ácidas provocadas por o tratamento mineralúrxico que fai emisións altísimas de anhídrido sulfuroso e anhídrido sulfúrico, que, inda que son emitidas a través de chimeneas de altura, os maiores edificios do mundo foron en algún momento as chimeneas de Sudbury, que chegan a superar os 380 metros de altura. Inda así, a emisión que se produce na zona, e sobre todo cando ven o penacho ven de rebote impulsado polas correntes polares, descarga sobre o estado de Ontario, a zona sur de Ontario, onde se encontra a minería de Sudbury, e eliminou por completo toda a vegetación, en primeiro lugar, eliminou en segundo lugar a calidad das aguas de os moitos lagos que existen na zona, rodeadas inicialmente dun paisaxe de enorme belleza, con vegetación de caducifolia, onde os arces rojos alternan cos robledais do bosque de Carolina do Norte, e que desapareceu por completo toda esa flora, desapareceu por completo toda a vida acuática nas lagoas abundantes da zona, e quedou contaminado todo a auga, tanto freática como superficial, chegando a afectar incluso ao lago de Ontario. Pois ben, a contaminación evidentemente non solamente quedou en ese degradación por acidificación intensa e desaparición da cobertura vegetal, polas chuvias de pH do orden de 2-3 que durante moito tempo caeron no lugar. Estas chuvias, máis todas as interaccións co solo, levaron á mobilización de prácticamente todos os elementos da tabla periódica. Todos os elementos, fundamentalmente o arsénico, o cobalto, o cobre tamén, foron movilizados e arrastrados polo río Sudbury hasta o lago Ontario, provocando un grande daño ambiental nas piscifactorías e, sobre todo, no sector turístico que demandou Estados Unidos. Eso levou a un conflito entre Canadá e Estados Unidos que, despois de moitos anos, chegou a arreglarse fundamentalmente pola vía de que Estados Unidos tamén había feito daño no outro lago, no lago superior, fundamentalmente a través da industria do automóvil, en donde os hidrocarburos policíclicos aromáticos e os hidrocarburos clorados causaron un gran impacto e afectaron incluso a poblacións aleonsadas en Canadá como os esquimais, a través tamén incluso da fauna do Océano Atlántico, sobre todo da fauna pelágica, de tiburóns e de focas que levaban a contaminación destos hidrocarburos producidos en lago superior. É dicir que, en ese caso, fixeron as paces Estados Unidos e Canadá porque cada un había feito daño a outro nos seus recursos naturais. Mais inmediatamente, Sudbury tuvo unha consecuencia positiva, que foi gracias a fíxose o convenio de protocolo de Ginebra de minimización da contaminación atmosférica transfronteriza a larga distancia, como así se chama o convenio, que levou á reducción das emisións das grandes centrales térmicas e das emisións das grandes centros siderúrgicos, como é o caso de Sudbury. Hoxe xa temos niveis de cargas críticas de contaminantes acidificantes e de contaminantes de hidrocarburos policíclico aromáticos e de metales pesados que foron fillos e derivados o problema ambiental de Sudbury e as súas consecuencias. É evidente que un caso como Sudbury, de 1 millón de hectáreas afectadas en 2 países da entidade, Canadá e de Estados Unidos, non é o normal na minería. O normal na minería son afeccións máis ben puntuales, como esta que presento aquí, de unha mina importante de oro na provincia de Asturias, en donde ese lugar chamábase o Belmonte, o Monte Velo, o Monte Vello, e actualmente ten unha mina caracterizada por unha enorme movilización de elementos, fundamentalmente arsénico,
e tamén por unha serie de problemas ligados á utilización do cianuro para a obtención de oro. Esa balsa que vedes aí á izquierda é onde se produce onde se acumulan os residuos de cianuración. E tamén ten unha serie de lugares de tipo gosánico, donde vemos aquí estos colores rojizos, que é a oxidación do gosan que había en ese lugar e que foi onde se concentrou fundamentalmente o oro. Oro que se habían explotado os romanos en este lugar, pero que evidentemente non habían feito a transformación importante do paisaxe e a contaminación do entorno. Sin embargo, moi cerca desta mina, os romanos tiñan outra mina importantísima que fixo quizá a maior modificación de alteración de solos da zona, porque son as médulas que están dentro da provincia de León, de onde tamén explotaron os romanos e que daqui tuveron que facer unha serie de cidades importantes para proteger este recurso tan importante en aquel imperio romano. Daqui, para facer a explotación das minas das médulas, os romanos fixeron Brácara Augusta, Braga, os romanos fixeron Astúrica Augusta, Astorga, e Lucus Augusta, Lugo. E tamén tuveron que desviar un río desde a Serra da Culebra para facer o que eles chamaban o método de ruína monte, arruinar o monte para poder obter o oro. Este método se facía mediante a inyección de agua en esas formacións que vedes aí rojizas, pero que son rojizas hoxe, que no tempo dos romanos non eran así, sino que o tempo a oxidación das superficies e dos solos levou a ese contraste de color rojo con o verde que aparece nos valles, nas vaguadas, que foi levado polos romanos, porque para alimentar a todos os operarios que traballaban nas médulas tuveron que traer e importar o castaño, que en este momento vemos aí esas formacións verdosas, e que tamén foi a base dese oro verde que en este momento explótase no entorno de Braganza. Ese castaño que os romanos traxeron de Siria e que foi logo abundantemente estendido no noroeste da provincia de Iberia. Ben, a restauración das médulas non se fixo, nin probablemente se faga, porque o tempo e a historia fixeron deste lugar un lugar emblemático considerado como patrimonio mundial. Por tanto, este paisaxe roxo-verde aberrante e antinatural non vai a ser restaurado. Sin embargo, en outros lugares a restauración é un feito obligado, fundamentalmente cando hai un recurso importante que se pode perder. É o caso da restauración que hubo que facer en España cando foi o accidente da mina de Andalcollar, en donde os vertidos da propia mina contaminaron o río Guadiamar, un afluente do Guadalquivir, que chegou a afectar ao lugar emblemático de Doñana. Simplemente por a protección de Doñana hubo que facer unha restauración que foi a máis costosa que se fixo na Península Ibérica. Ben, os métodos de restauración que nos puxemos a punto aplicáronse tamén en Andalcollar. Vamos a facer unha revisión destes métodos pasando por os lugares de inicio, que foron aquí en Galicia. Decía tamén que os suelos degrádanse non solamente por acción humana de minería, sino que degrádanse moitas veces por causas naturales. Este é un paisaxe onde tamén puxemos a punto a metodoloxía que vamos a dedicarnos despois, a continuación, de que en Páramo de Masa, provincia de Burgos, a unha altura de máis de 1000 metros, en donde está a fábrica maior de explosivos que hai na Península Ibérica. Explosivos máis importantes e que producen unhos residuos de pH 0,5 cargados de nitrato, con máis de 50.000 partes por millón de nitrato. A contaminación
degradou por completo toda unha serie de afluentes do río Ebro e do río Duero que fixemos tamén a restauración seguindo as técnicas que, como digo, vamos a explicar. Mas tamén eso pódese aplicar e se aplicou en zonas desérticas onde a degradación do solo prodúcese por causas naturais, como é a formación do sulfato cálcico o yeso, formando gipsisoles que teñen un comportamento de baixísima produción e unha carga importante de dificultad de restauración. Para restaurar o solo, o primeiro que temos que saber é entender cal é a situación de partida, é dicir, hasta que nivel alcanzou a degradación de as funcións do solo. E tamén temos que entender que son os solos, que funciones realizan, como, por qué e hacia onde evolucionan, e cal é a relación que hai entre os seus componentes orgánicos e inorgánicos e as súas propiedades. Que papel ten a estrutura do solo, que papel fan os microorganismos e que reaccións podemos utilizar para restaurar os solos a escala humana. Tamén que funcións ou usos queremos que tenga o suelo restaurado ou, máis ben, como dixen ao principio, rehabilitado. E por onde queremos que evolucione. Todo isto vamos a tratar de seguilo a través de a presentación que vamos a seguir. O solo é o produto da evolución por alteración da litosfera por medio dos axentes meteóricos, fundamentalmente da auga, do oxígeno e o anhídrido carbónico, mas tamén dos seres vivos. Evidentemente, ese concepto de biosfera que lo debemos a un dos discípulos do Kuchaev, que foi Vernadsky, e que foi o creador do primeiro Instituto de Biogeoquímica da Universidade de Moscú. Como Vernadsky di, o solo é unha pequena película, pero que leva en sí mesmo a posibilidade de modelizar e regular todos os ciclos bioxeoquímicos de todos os elementos que se encontran na biosfera. Por tanto, é unha interacción entre litosfera, hidrosfera, atmósfera e biosfera o que vai a dar produto a ese solo. Que, como digo, regula todos os ciclos, como vemos aquí o ciclo do carbono, en donde a maior parte do carbono da Terra como está dentro da litosfera, o segundo compartimento vai a ser a hidrosfera, os océanos, e o compartimento suelo, que é moito máis pequeno, sin embargo, ten máis carbono que prácticamente que todo o compartimento biosférico, e, por suposto, moito máis carbono que a atmósfera. Por iso, en este momento, a regulación do carbono, según a estrategia europea, ten que aceptar como sumideiro primordial o solo de boa calidad para que realice a función fotosintética a vegetación e poda controlar a maior parte das emisións que nos fagamos. Evidentemente, con unha reducción importante de emisións, porque sin ela non seríamos capaces de alcanzar os obxectivos. O solo, de acordo da idea de Vernadsky, que adotou a idea de Falú, un xeólogo do siglo XVIII, suelo é unha pedra bella, podre e en camino de ser novamente pedra. É dicir, que é un intermediato da alteración das rocas para volver a convertirse en sedimentos que de novo formen dentro do ciclo geoquímico da materia as novas rocas. Desa maneira, temos que o solo evoluciona por ese imperativo termodinámico que di que todos os compuestos que estén en desequilibrio na biosfera teñen que evolucionar para adaptarse a ese equilibrio, facendo, como diría o diabrillo de Maxwell, que é o que é o único capaz de ver o que di a termodinámica, evolucionar todos os minerales das rocas en busca dese equilibrio. Equilibrio que o profesor Chesbord da Universidade de Ontario, co cual eu traballei en Sudbury, di que conduce inevitablemente ao que chamamos o sistema residual. É dicir, que se lle damos tempo a todos os solos alcanzarían unha situación similar a la de un solo ferralítico, con corazas lateríticas ou sin elas, pero que tería unha composición de mineraloxía típica de sistema residual. Estaría formado exclusivamente por cuarzo, por caolinita, por gipsita e oxidróxidos de ferro. Ese solo final, que sería
o solo en equilibrio co sistema natural, evidentemente xa non ten capacidade de facer as funcións do solo. Habría perdido da súa formación todo o devenir da biodiversidade que había formado nos mellores tempos, en donde o solo pasaba polas estades intermedios, que son os máis fértiles e os que producen a maior biodiversidade e a maior productividade. Por iso, cando nos preguntamos cal é o obxectivo da rehabilitación do solo, evidentemente non vai a ser este estadio final, sino que o que queremos restaurar é os estadios intermedios de elevada productividade e de elevada capacidade de facer cumplimento das funcións do solo, sobre todo das ambientais. O sostén da biodiversidade e o control dos ciclos bioxeoquímicos. Ese solo pasou por unha evolución evidentemente moi diversa da composición de horizontes, en donde vemos que o horizonte, por exemplo, superficial, rico en materia orgánica, vai engrosando hasta alcanzar o culmen en ese solo eficiente máximo, e despois vai desaparecendo o horizonte superficial, adelgazándose hasta desaparecer por completo, mentras que o horizonte de alteración amplíase en extensión e, sobre todo, amplíase tamén o horizonte C. Isto quere decir que dentro do solo temos que atender fundamentalmente aos compartimentos edáficos diferentes que aparecen. O compartimento superficial rico en materia orgánica, onde se dan as reaccións bioxeoquímicas, máis tamén aos compartimentos minerais, horizonte B e horizonte C, onde se dan fundamentalmente as reaccións de transformación mineralóxica. O conxunto que temos que lograr ten que facer todo ese tipo de funcións. A FAO definiu estas funcións e a Estrategia Europea do 2006 dicendo que os suelos cumplen funcións productivas, producen alimentos e fibras, aportan materias primas, son medios de vida con elevada actividade biolóxica e biodiversidade e tamén permiten a instalación de infraestructuras urbanas, viarias e industriales e cumplen funcións ambientales regulando os ciclos biogeoquímicos, filtrando e retendo os contaminantes, depurando a agua mediante procesos de absorción, fijación e metabolismo e favorecendo o desarrollo da biodiversidade con unha elevada e variable capacidade enzimática e facendo fundamentalmente o papel de sumidero de carbono. Pois ben, para cumplir todas esas funcións do solo, o solo requere ter uns componentes especiales. Eses componentes especiales son os componentes minerais e ao mesmo tempo un componente importantísimo que moitas veces non se dice é o aire, que está dentro da porosidade do suelo e que é o que lle fai o seu papel, a súa capacidade activa, porque gracias a esa superficie porosa é pola que o suelo ten unha elevadísima superficie específica e pode intercambiar enerxía e materia coa atmósfera e coa hidrosfera e coa biosfera. Ben, esa función de estructura porosa lógrase porque o solo fixo o gran invento da microestructura porosa, é dicir, facer unha estructura porosa a partir de componentes inorgánicos e orgánicos que estructúranse agregándose e deixando espacio hueco entre eles. Esa estructura faise porque a materia orgánica e as arcillas teñen capacidade de ser floculadas por os catións metálicos, fundamentalmente por os catións metálicos calcio, aluminio e ferro. E tamén ten capacidade de ser floculada e agregada por medio da interacción con as nanopartículas, que poden ser extremadamente variables e de diferente grado de cristalinidade, desde arcillas cristalinas, como pode ser a caolinita ou as esmectitas, hasta arcillas de baixo grado de orden, como pode ser os alofanos e as imogolitas, e tamén os oxidróxidos de ferro, que comunican fan de agregantes tanto dos coloides orgánicos como dos inorgánicos. Desta maneira formase o agregado do solo, que é a estructura fundamental que nós temos que recuperar. Todo solo que recuperado recupérase moito mellor cando ten esa estructura de microporosa estable. Para conseguir esas funcións do solo ten que utilizar reaccións bioxeoquímicas, fundamentalmente as de disolución precipitación, e para iso o control da solubilidade dos elementos que son os que van a conducir á formación dos minerais máis insolubles,
porque son precisamente os máis estables, inda que nos conducen ao sistema residual, pero polo medio podemos ir tendo o solo cas súas funcións establecidas. Tamén temos que controlar o sistema ácido base do solo, o pH, fundamentalmente porque dentro a bomba de protóns e os seus neutralizantes, a bomba de grupos OH, son os que van a regular o pH de ese solo nas condicións máis axeitadas para o desenrolo das funcións, que normalmente se establecen no intervalo entre o valor de 6 e o pH de 9, inda que o intervalo de tipo de solo pode variar desde o pH de 2 hasta prácticamente de 13. Tamén temos que controlar os ciclos redox, as reaccións redox do potencial redox do solo, que nos pode levar desde valores extremadamente reductores, de valores hasta menos 300 milivoltios, hasta valores extremadamente oxidantes, de máis de 1100 milivoltios. Evidentemente tamén en este caso o redox óptimo está no entorno de 300 a 500 milivoltios, que é onde se desenrolan mellor as funcións dos elementos de microorganismos. Tamén en este caso existen, en ese caso de 300 a 500 milivoltios, é o lugar onde existe oxígeno libre e soluble dentro da auga. E por eso son as condicións ideais. Tamén temos que controlar as reaccións de hidrólisis, porque a hidrólisis son as reaccións que van a mobilizar os elementos desde os minerales, desde os feldespatos, as plagioclasas e os ferromagnesianos, que son os minerales importantes que nos van a liberar o calcio, o magnesio e o potasio, inda que tamén o sodio, dentro de esas reaccións de alteración para que as plantas podan aproveitalos. E temos que controlar as reaccións de hidratación, porque a auga do solo é clave para que se poda desenrolar a súa vida, a vida dentro del, e ter ese concepto de hidratación adecuada, sobre todo o concepto de agua útil, ese concepto que temos que manexar para entender cal é a cantidad de agua necesaria para o desenrolo dos microorganismos e da vegetación que vai a sustentar o solo. E todo eso nos vai tamén a levar a entender as reaccións superficiais, porque todas as nanopartículas que estamos no solo teñen unha propiedade moi importante, que é a elevada superficie específica e tamén unha carga variable ou permanente que pode reter ións de cambio e que tamén poden reter contaminantes. Por ello, as reaccións superficiais, sobre todo o cambio iónico e a absorción non específica, a absorción específica son reaccións que temos que entender para manexar o conxunto de iones que se moven dentro do solo, tanto os catións como os anións. É fundamentalmente un tipo de absorción que é a oclusión, que é o momento en que o anión ou o catión queda dentro da estrutura do agregado sin poder salir de él, porque de esa maneira podemos ocluir aqueles elementos de maior risco de afección, como é, por exemplo, o arsénico ou como pode ser o selenio en algunhas circunstancias, especialmente cando está como selenito. E finalmente temos que entender as reaccións de complejación dos elementos que a materia orgánica e as reaccións metabólicas que fan os organismos. Todo este conxunto de reactores químicos que se dan no solo ten que ser entendido dentro do marco do diagrama EHPH, en donde podemos ver onde están os diferentes tipos dos solos, desde os solos hiperácidos e hiperoxidantes hasta os solos hiperreductores totalmente hidromorfos, en donde se producen as reaccións de bacterianas de sulfato reducción e a reacción de metanogénesis, a reacción de formar o metano. E tamén os solos variando o pH desde os máis ácidos hasta os máis alcalinos, porque en determinadas circunstancias podemos ter que recurrir a estes elevados valores de pH para restaurar determinados ambientes. Tamén temos que entender a cinética, porque non solamente a termodinámica é clave. A cinética nos vai a decir en que tempo levan determinado tipo de reaccións. E claro, as reaccións que levan milenios, como a cristalización mineral, por exemplo, da caolinita, que pode levar miles de anos, esa evidentemente é moi negativa dentro dos procesos de restauración. E as reaccións que temos que utilizar son fundamentalmente as que se producen en microsegundos, segundos, minutos, horas, días ou como máximo meses. E como vemos aquí, esas reaccións fundamentalmente son as reaccións que antes chamábamos reaccións superficiais, sobre todo as reaccións de absorción e de cambio iónico. Ben, unha vez comprendido
o que é o solo e o que temos que entender as reaccións fundamentais, ainda que as vamos a volver a ver con os exemplos, temos que tamén ter modelos. E o modelo de restauración máis importante o dá a propia natureza, é precisamente o solo natural. Aprendendo dos solos naturales, como nós fixemos traballando en 44 países e seleccionando aqueles modelos que mellor poden contribuir á rehabilitación dos solos contaminados ou degradados polas súas propiedades, porque son as propiedades do solo as que nos van a permitir despois que facer as funcións do solo e evidentemente disminuir a toxicidade. Por iso vimos que os solos máis importantes como modelo son 3 tipos de solos importantes, que resumimos en os solos ricos en materia orgánica, fundamentalmente os solos que teñen un horizonte úmbrico ou un horizonte móllico, que teñen a facilidade de complejar moitos contaminantes, disminuindo a toxicidade e de aportar materia orgánica e enerxía para o desenrolo dos microorganismos. Tamén os solos de carga variable, é dicir, solos que van a ter un comportamento diferente según o pH e que normalmente temos como modelo a ondosol, os solos sándicos, porque son os maiores tamponizadores e os maiores absorbentes, controlando mobilidade e biodisponibilidade de metales e de anións. E, ademais, pequenas variacións de pH en eles nos levan a grandes cambios importantes nas propiedades, polo cal nos facilitan a labor de restauración. E, finalmente, o terceiro gran tipo de solo modelo son os solos antrópicos de elevada fertilidade. En ese sentido, o solo paradigmático son a terra preta do indio da Amazonía brasileña, porque aunan fertilidade, produción de biomasa e carbón recalcitrante de alta capacidade de reacción, de control de agua útil e ao mesmo tempo de os fertilizantes. As características préticas é un obxectivo a conseguir dentro do proceso de restauración sempre, porque vai a facilitar tamén o control do carbono por medio de tanto de carbono lábil como de carbono recalcitrante. Ben, os modelos que nós utilizamos fundamentalmente son, por tanto, solos deste tipo. Os umbrisoles alumínicos con a materia orgánica floculada con aluminio e que iso fai un incremento da estabilidade da materia orgánica de forma que pode chegar a durar máis de 1000 anos, máis de 1000 anos de tempo de residencia ao carbono, o cual é importante a efectos do sumidero de carbono. Porque, tal como di o Panel Internacional de Cambio Climático, o que nos interesa é secuestrar carbono, máis sobre todo secuestrar carbono durable. Precisamente por eso todos os proxectos que nos facemos vamos a este tipo de carbono que modelizamos a partir da imitación do que ocorre nos umbrisoles húmicos, alumiúmicos que temos en Galicia. Tamén a partir dos solos de carga variable, en este caso o modelo que nos utilizamos é un modelo extraído de Minas Gerais, fundamentalmente dentro da mata atlántica, e que se forma por un proceso parecido á terra preta. En este caso, os incendios do solo, os incendios do bosque, producen ácidos piroleñosos, e esos ácidos piroleñosos asócianse á caolinita e os óxidos de ferro, facendo unha unión moi estable de elevada durabilidade. Tamén, en este caso, temos unha durabilidade de materia orgánica superior, en este caso, a máis de 10.000 anos. Tamén existe outro modelo que tamén utilizamos moito, que son os solos aborígenes dos maorís de Nova Zelanda. Os neozelandeses denominan solos históricos maoríes, e que en este caso están feitos fundamentalmente despois de facer queimas en huecos para facilitar que cas cinzas e co carbón vegetal residual generse un solo en donde se poda cultivar o árbol do pan, o árbol fundamental para a persistencia dos maoríes. E, finalmente, tamén copiamos moito dos horizontes espódicos, dos horizontes posólicos, en este caso de Galicia, donde o horizonte BH é un modelo tamén de estabilización de materia orgánica, en este caso estabilizado por ferro e por aluminio. Pois ben, o andosol é o modelo típico para estabilizar fundamentalmente adoptando
o proceso de metaestabilización da materia orgánica por os componentes de baixo grado de orden, os alofanos e as imogolitas. Tamén as aluisitas esferoidales e globosas tamén fan unha certa estabilización que nos pode levar a grandes cantidades de carbono por hectárea en cada centímetro. Nos facemos tecnosoles con hasta 12 e 14 toneladas de carbono por hectárea en cada centímetro. Ben, o modelo de terra preta, por suposto, como xa dixen, é o modelo do solo paradigmático da Amazonía, en donde tamén as propiedades préticas que xa en este momento están adoptadas fundamentalmente por a clasificación da base mundial de referencia de solo, tomando como modelo a gran fertilidade e ao gran contido de fósforo, calcio, magnesio que teñen este tipo de solos e a súa resistencia de carbono frente á mineralización pola actividade microbiana. De todos eles podemos aprender e de todos eles podemos tomar como modelo o que xa decía Winston Broik, que todos os labradores do mundo fagan a súa propia terra preta, é dicir, que aprendan a facer o solo ideal de fertilidade e o solo ideal de secuestro de carbono. O soño de Winston Broik non se chegou a realizar porque morreu antes delo, pero hoxe temos en este momento, en homenaxe a él, o Tecnosol Terra Preta como un dos nosos solos máis utilizados na restauración. Con todo elo, o solo, os tecnosoles fanse á carta, son solos que se diseñan en función das necesidades que se teñen de corrección e de os obxectivos planteados da restauración. Por tanto, sempre o primeiro é entender o sistema inicial e o sistema final ao que queremos chegar. Tomando como modelo os solos naturales máis parecidos ao obxectivo que temos que lograr. E os materiais máis parecidos aos componentes naturais, minerales e orgánicos que teñen os solos. A veces se poden encontrar nas rocas, utilizamos rocas molidas, outras veces podes encontrar nos solos ou nos sedimentos, e outras veces en materiais industriais ou materiais residuais. Todo elo, rocas, solos, sedimentos e materiais residuais podense utilizar dentro dunha economía circular para diseñar o tecnosol e facer as mezclas adecuadas imitando ao solo natural. O primeiro tipo de solo feito desta maneira fíxose na mina das Pontes. A mina de lignito das Pontes é a mina maior a celo aberto que temos na Península Ibérica, ten unha superficie de 10 km cuadrados e foi explotada desde 1970 ao 2007. En esta mina, as escombreiras que se generaron, que tiñan 1.200 hectáreas, eran escombreiras que levaban pizarras carbonosas e lignito residual, lignito diríamos non valioso, e arcillas carbonosas. E todo eso levaba piritas biogénicas e piritas geogénicas. A oxidación destas piritas provocou a formación de aguas hiperácidas de pH 2 a 3 e de potencial redox de 600 a 800 milivoltios e conductividades eléctricas de máis de 5.000 microsiemens. Todo elo provocando a degradación completa das augas fluviais do entorno mineiro e, por tanto, impedindo o crecimento vegetativo. O problema era que non había terra vegetal suficiente e tuvemos que utilizar como materiais para facer as escombreiras os propios materiales da propia mina. O zócalo da mina está feito de pizarras, como digo, de moi diferente tipo. Pizarras ricas, algunhas en ferro, en oxidróxidos de ferro e en clorita, ricas en ferro magnesianos, e que, por tanto, eran útiles para aportar magnesio e, ao mesmo tempo, tamén para dar un pH un pouco máis alto. E tamén algunhas pizarras ricas en caolinita e tamén as propias arcillas e areas do yacimento que non eran explotadas. Todos estes materiales, areas, arcillas e pizarras, foron utilizadas como material para facer a base do solo, misturadas con materiales orgánicos extraídos, en certo modo, as arcillas carbonosas, extraendo con sosa os ácidos húmicos e misturando despois cas pizarras e cas arenas e cas arcillas do propio yacimento. Tamén añadindo biomasa e añadindo residuos orgánicos do entorno, como residuos de queixería
ou residuos das conserveras. E residuos con todo elo se fixo o solo artificial e o primeiro solo artificial fíxose no ano 1992. Funcionou gracias a que tuvemos a suerte de dispoñer tamén dun material residual da propia combustión do carbono, que é a cinza de combustión de carbono que non ten un contido alto de metales pesados, pero que ten propiedades ándicas exactamente igual que as cinzas dos materiales volcánicos. Cando este material se expón en superficie, sobre o tipo de ternosol de misturada de mezclas de sedimentos arcillosos as pizarras, as lousas, este solo inmediatamente recupera a súa calidade de funcionamento e pode soportar a vegetación. O primeiro se fixo este ternosol artificial en 1992 e foi a base da recuperación de escombreira da que despois se fixeron restauración de 1.200 hectáreas dentro da escombreira e de cerca de 1.000 dentro dos bordes mineiros. A restauración da escombreira tiña como objetivo fundamental a estabilización da escombreira para que tuvera estabilidade geomorfológica e tamén a recuperación da calidade de agua. Por tanto, todo o diseño da escombreira fíxose para o control inmediato de agua para que esta agua fora inmediatamente recollida dentro dun canal de evacuación elevada ao seu tratamento si todavía conservaba a composición hiperácida. Pero cando se fixeron os tecnosoles con características ándicas, inmediatamente o gran poder tampón de as cinzas pudo ca acidez obtivos esas augas de carácter neutro que xa non tiñan necesidade de un tratamento intenso. Deste feito, se pudo facer unha restauración, en primeiro lugar, con herbáceas, logo introducindo arbustivas de tipo matorral, fomentando sobre todo as cistáceas para incorporar a fijación de nitrógeno e chegando finalmente á restauración con especies arbóreas, fundamentalmente de Alnus glutinosa o alixo, tamén pola súa capacidade de fijación de nitróxeno. En ese caso, a fijación de nitróxeno era importante porque os materiais disponibles inicialmente tiñan un contido baixo de nitróxeno e unha relación carbono e nitrógeno desequilibrada para os microorganismos do solo. De tal xeito que con este material fíxose a toda a restauración da escombreira e tamén ideouse a solución para o lago porque se as aguas de aporte a ese lago foran hiperácidas, teríamos un lago hiperácido como resultado da restauración, como pasou en moitos lugares de minería de linitos de Alemania. Mas en este caso nos xa temos augas de carácter neutro ou incluso ligeramente alcalino pola adición de carbonato cálcico e óxido de calcio e temos en este momento un agua de río que é potabilizable, que pode ser vertida directamente ao río e que nos permite o desenrolo de actividades náuticas como a pesca ou actividades deportivas e tamén incluso o baño con unha playa que en este momento ten bandera azul. Todo isto está restaurado con tecnosoles fundamentalmente ándicos e reductores, sobre todo. Vemos aquí a playa e as actividades náuticas dentro do lago das Pontes, que é o maior lago da Península Ibérica. Ben, o segundo lugar onde se iniciamos os ensaios de restauración foi na mina de Touro, unha mina de calcopirita, onde se explotaba a calcopirita e a bornita para a obtención de cobre, e que tamén, como consecuencia de a oxidación dos materiales estériles, pronto toda ela quedou recuberta de escombreiras e de cortas, en donde a oxidación facía a formación de aguas hiperácidas e tamén de que a auga, o único mineral que se neoformaba a partir delas, fora jarosita ou esbermanita, é dicir, sulfato de ferro ou hidroxisulfato de ferro. Augas pH de 2 a 3 que evidentemente impedían calquer tipo de restauración porque calquer semente ou calquer planta morría rapidamente. Ben, en este tipo de escombreiras, en este tipo de cortas, foi onde empezamos a aplicar os coñecimentos que habíamos aprendido na mina das Pontes, traballando con unha superficie de unhas 550 hectáreas
e facendo precisamente os tecnosoles. Está bloqueado. Ben, vemos aquí as superficies iniciais de partida, esas superficies con esbermanita, este color amarelo, típico da esbermanita e tamén da jarosita, con a veces un pouco máis anaranxado, é o causante de que a aparición deste tipo de materiais, que son fundamentalmente as arqueobacterias. Como vemos aquí, unha arqueobacteria é un organismo extremófilo que cataliza a reacción de oxidación de sulfuros e que ten carga negativa. Por eso, cando dentro da adición dos tecnosoles elevamos o pH e o ferro cristaliza formando cristales de goetita, esta goetita con carga positiva fíjase sobre a parede bacteriana e conduce á súa mortandad. Mortandad que é moi importante porque si a catálisis bacteriana incrementa hasta por 1 millón de veces a formación de aguas hiperáceas, como as que vemos aquí abaixo, con un pH de menor de 3, un potencial redox de máis de 600 milivoltios e unha condutividade eléctrica de maior de 5.000 microsiemes por centímetro e unha carga de sulfatos que pode superar 4.000 a 5.000 partes por millón de sulfato e de aluminio que chegamos a ter hasta 500 partes por millón de aluminio disolto cando unha concentración de 0,1 ppm de aluminio elimina toda a vida acuática. Isto é o que pasa cando as aguas pasan as aguas hiperáceas, salen aos ríos do entorno e se eleva o seu pH, que en ese momento precipita o ferro en primeiro lugar e máis tarde o aluminio, facendo un polímero que é o aluminio 13 ou H27, que é extremadamente de superficie específica moi elevada e que pégase sobre as rocas e sobre todos os organismos, matando a todos os organismos acuáticos por asfixia a través da cubrición das súas branquias e da súa piel. Todo este é o problema da mina de Touro que se empezou a solucionar cando se incorporaron os tecnosoles. A primeira incorporación de tecnosol, fixemos un tecnosol ándico, a imitación dun andosol, utilizando tamén cinzas de combustión de biomasa, en este caso producidas por a papelera de Ence. Esas cinzas de biomasa, solamente con elas, xa inmediatamente o pH subiu a un valor de 5, empezou a desenrolarse unha vegetación de musgo, protector que evitaba a erosión e empezou a poderse plantar algunha vegetación. Con este tipo de tecnosol ándico basado nas cinzas de moi pouco espesor, cando se sembran gramíneas se mellora as propiedades de nutrición añadindo un tecnosol eutrofizante, se produce un crecimiento das sementes espectacular, como vemos aquí, en donde as sementes sembradas en tecnosol comparadas coas sementes sembradas en a terra vegetal do entorno. Ben, o primeiro tecnosol fíxose na mina de Touro no ano 1999. Más tarde vimos que a mezcla ideal para a mina era mezclar o tecnosol silándico basado na estabilización con alofanas e cinzas de combustión de biomasa con o tecnosol eutrófico rico en nutrientes, basado en nutrientes derivados de compostaxe e tamén da adición de serríns de granito e de outros tipos de materiales ricos en nutrientes derivados da industrias agroalimentarias. Con esos fíxose o tecnosol eutrófico e o tecnosol silándico que restaurou a mina de Touro e tamén con outro material importante que derivaba da industria importante que ten Galicia na produción de mexillón. A produción de mexillón, a cáscara, que producimos actualmente unhas 200.000 toneladas de mexillón, e a cáscara de mexillón non ten un valor importante, o cual é tirada ao solo, pero se se fai con ela un tecnosol imitando ao que aprendimos de os indígenas guaraníes nos bosques de Cananeia en o estado de Sao Paulo, en donde os indígenas misturaban a concha de ostra, da ostra do mangle, con residuos da combustión de biomasa, cinzas tamén desa combustión e residuos da biomasa do entorno. E con ela facían un tipo de solo que deixaban abandonado sobre manguezal, que é o sambaquí, donde en ese tipo de solo era onde se desenrolaba maior cantidad de bromelias e maior cantidad de orquídeas. E, por tanto, tamén había maior biodiversidade de aves e de insectos. Ben, imitando o sambaquí, cambiando a concha de ostra por a concha de mexillón, fixemos este tipo de solo
que é capaz de pasar a agua de pH 2,3 a pH de 7 a 8 e de favorecer o crecimento de unha vegetación hidromorfa, como vemos aquí, de un humedal con xunco, máis tamén con cistáceas e tamén o crecimento do eucalipto. De tal xeito que aplicando e estendendo esta combinación xilándica e eutrófica, desenrouse unha fauna diversa, con perdiz, conexo, lebre e zorro, actualmente tamén con jineta e xabarín, que está abundantemente repartida en toda a zona con unha grandísima biodiversidade de plantas espontáneas e tamén con un crecimento importante de produción de madeira no eucalipto. De tal maneira que entre a fixación de carbono que leva o tecnosol dos materiais que iban a ir a vertedeiro, máis a fixación de carbono que vai pola fotosíntesis, levamos fixada máis de 1 millón de toneladas de carbono en estas escombreiras restauradas. A produción de biomasa forestal multiplícase por 1,5 a 1,4 dos mellores solos do entorno, de tal xeito que aos 6 anos os árboles que crecen no tecnosol teñen a mesma cantidade de madeira que os eucaliptales en terreno natural de 9 anos. Mais, sobre todo, unha maior biodiversidade de plantas e unha maior fijación de carbono e de nitróxeno atmosférico. Isto incrementase, sobre todo, se ademais no tecnosol incorpórase material de bacterias fijadoras de nitróxeno, como, por exemplo, o azotobacter. Con elas tamén podemos facer distintos tipos de tecnosoles e esos tecnosoles poden axudarnos a tratar as aguas hiperácidas. Aquí, por exemplo, fixemos a adición de tecnosoles hiperreductores no fondo deste sistema de lagunaje, de tecnosoles impermeables para marcar, conter a auga e ter un reservorio donde poder manter a auga durante un tempo prudencial, un tempo de residencia para poder transformala, e añadindo un tecnosol reductor eutrófico e unha vegetación hidromorfa a base de Tifa latifolia e Phragmites australis. Esta é juncáceas. Esta vegetación é importante porque vai a producir materia orgánica que, a súa vez, vai se incorporar ao humedal, facendo a incorporación de novos reductores e desta maneira o humedal é autosostible, é dicir, non hai que estar adicionándole continuamente o solo reductor. A este humedal facemos chegar as aguas hiperácidas desde diferentes lugares das escombreiras e con a reducción que se produce no medio, donde a reducción pasamos o pH, o potencial redox de valores de 600 por debaixo de 300 e o sulfato transformase en sulfuro, precipitando os metales pesados en forma de sulfuro no fondo. Deste xeito, precipítase tamén os materiales pola subida do pH, que pasan a través dun tecnosol alcalino, e con os nutrientes aliméntase a población de bacterias e de microorganismos. Con este solo logramos eliminar o 99,99% dos protóns das aguas hiperácidas, eliminamos o 63,7% do sulfato, que é o anión mobilizador dos contaminantes, eliminamos o 99,78% do aluminio, o 99,86% do ferro, 81% do cobre, 88% do níquel, 91, 92 do manganeso e incluso 75 do cadmio, que é o elemento máis facilmente mobilizable. É dicir, con este sistema prodúcense aguas directamente potabilizables e colonizables inmediatamente por insectos acuáticos. Os primeiros insectos acuáticos foron os patinadores, os gérridos, mas inmediatamente comenzaron a aparecer outros moitos insectos acuáticos hasta aparecer os carnívoros, os odonatos, as larvas de libélula e de cabanitos de diablo. Estas larvas, que son carnívoras, alimentanse dos insectos herbívoros e inician a cadena trófica que logo siguen os depredadores de insectos como as ranas e os sapos e os tritóns e as salamandras, que logo alimentan as anátidas e, a súa vez, as paseriformes por medio dos insectos ata chegar a cadena trófica aos depredadores finales. En este momento, como depredadores finales, están o milano negro e as águilas e o halcón peregrino.
É dicir, que se recuperou non solamente a calidade de agua hasta niveles potabilizables, sino totalmente a cadena trófica. Isto fíxose con este humedal reactivo con tenosoles en un período de 4 anos, do 2004 a 2008. O terceiro exemplo que quero mostrar hoxe é a mina de uranio de Saelices, unha mina de uranio da provincia de Salamanca, que se localiza na depresión de Ciudad Rodrigo, a uns 10 kilómetros da cidade, e que está atravesada por o río Águeda, un río que desemboca en Portugal no río Douro. Por tanto, a contaminación do río Águeda afectaría a Portugal. Ben, a contaminación da mina de Saelices era conocida desde fai tempo. Tamén o problema é que junto ao mineral que leva o uranio hai sulfuros e tamén dentro deles sulfoarseniuros. Por tanto, hai contaminación por arsénico e por outros contaminantes metálicos como cadmio, cobre, níquel, manganeso, de tal maneira que as aguas tamén son hiperácidas e acumúlanse dentro do sistema mineiro, facendo un control exhaustivo para impedir que se contamine o río Águeda, mas en algún momento hubo algún vertido. Pois ben, en este problema de Saelices, as escombreiras son totalmente estériles e hiperácidas. Como vemos aquí, non hai crecimento vegetativo e incluso cando se fai unha siembra, a vegetación morre rapidamente. E as aguas que circulan superficialmente son hiperácidas e cargadas incluso hasta con uranio, chegando hasta 100 partes por billón de uranio, disuelto fundamentalmente de uranio hexavalente, que é o máis tóxico. Como vemos aquí, as aguas hiperácidas acumúlanse en 2 reservorios desde onde son bombeadas á planta de tratamento, que o cal supón un gasto enorme de cerca de 9 millóns de euros simplemente en bombeo, e que supón despois un tratamento moi serio con sales de bario para producir a precipitación dos sulfatos. As aguas deste lugar tiñan pHs de 2, 1 e incluso menor de 2, e valores máximos de 3,20 e 3,87. Todas as aguas superficiais da mina teñan tamén valores semellantes e con un valor máximo en algúns lugares que chegaba a 3,5 ou 4. Ben, o problema, por tanto, era tratar de convertir estas aguas, estos solos de escombreira en lugares con fértiles e, se era posible, con biodiversidade e poder verter directamente ao río Águeda. A agua inicial estaba controlada de novo tamén por jarosita e por esbermanita, exactamente igual que en Touro. Eran todos os minerales, en cambio, típicos das aguas naturales, como a gipsita ou a caulinita, eran totalmente inestables. A modelización termodinámica permite vernos tamén que tenemos que facer un cambio importante do pH e o EH. O primeiro ensayo fíxose en unha pequena cunca de drenaxe con aguas hiperácidas que tiña tamén unha gran cantidad de sulfato magnésico formado por alteración das rocas, o contacto das aguas hiperácidas coas pizarras do entorno da minería. E fórmase a epsomita, que é o sulfato magnésico, o cual orixina outro problema importante pola enorme conductividade eléctrica que despois levan as aguas. En este caso, chegamos a ter conductividades eléctricas do orden de 40.000 microsiemes por centímetro. Pois ben, añadindo tecnosoles reductores ándicos e eutróficos, ao cabo dun ano tiñamos esta biodiversidade no entorno do regato e esta biodiversidade dentro do propio regato. Como vemos, con creación de humedales reactivos con aguas hiperácidas, en donde xa empeza a crecer a tifa latifolia, mas tamén desenrólase os juncos e as gramíneas en un crecimento de unha elevada biodiversidade e con comenzo xa tamén de formación de aparición de insectos acuáticos. Isto se fixo simplemente en un ano de transformación. Estendido sobre as escombreiras, a resposta foi moito máis rápida, medendo de novo un tenosol ándico e eutrófico, e 6 meses despois tiñamos unha pradera vegetal con leguminosas que tiña un pH de orden de 7 e que facía
unha enorme retención de auga, de tal maneira que as augas superficiais deste entorno desapareceron por completo. É dicir, que o tenosol tiña a capacidade non solamente de neutralizar a auga, sino de absorberla por completo e facer que fora utilizable polas plantas e pola evapotranspiración. Deste xeito, fixemos un proxecto que se chamou o proxecto Tecura para facer unha restauración integral moito maior en unha superficie de 60 hectáreas. En este caso fíxose unha modelización de varios tipos de tenosoles. Imitando os cerros testigo da Castilla, vimos que os cerros testigo tiñan tenosoles calcáricos, solos calcáricos nas cimas, con a veces horizontes cálcicos ou petrocálcicos, e por eso fixemos nas cimas tenosoles calcáricos, para que foran unha fonte de carbonato cálcico e de lixiviación de calcio, neutralizando a acidez das aguas do seu entorno. Fixemos tamén un tenosol reductor que fixemos dentro dunhos humedales reactivos, 3 humedales reactivos, a través dos cuales facíamos pasar todas as aguas hiperáceas. E aquí poníamos un tenosol hiperreductor e eutrófico para neutralizar esas aguas e facer o mismo que fixemos nas aguas na mina de Touro. E, finalmente, un tenosol férrico por donde pasaba a auga antes de chegar aos reservorios, en donde absorbíase fundamentalmente o arseniato e tamén os metales pesados. Con todo elo, as aguas que chegaban despois a este reservorio que vimos ao principio xa eran moito mellores, como vamos a ver, facendo despois tamén en toda a superficie a incorporación dun tenosol ándico e eutrófico. Ben, o efecto foi moi rápido nos humedales reactivos. Nos humedales reactivos, ao cabo de un ano, xa tiñamos aguas de calidad potabilizable e tamén empezamos a ver que ao extendido dos tenosoles empezaba a aparecer xa unha certa vexetación. No ano, 2 anos despois, sabemos que a cobertura vegetal era completa en toda a superficie extendida e tamén nos humedales reactivos. A auga, como digo, de toda a superficie chegou a ser totalmente descorrentía. Quitamos, en este caso, máis do 90% dos metales pesados e do arsénico de risco. Vemos que arsénico eliminamos o 90,6, o cadmio 99,8, o cobalto 99,2, o cobre o 90, o manganeso 98,2, o níquel o 99 e o zinc o 99,3. Mentras que na balsa de Tormentas, a cal chegaban as aguas freáticas, ainda ali se chegaba o efecto dos tenosoles, en donde chegábamos a disminuir os metales pesados e o arsénico en 74% e os outros no orden de 50 a 70%. É dicir, que non solamente melloraban os tenosoles as aguas superficiales, sino tamén a auga de filtración que afectaba despois ás aguas freáticas. Isto púdese ver perfectamente na transformación da paisaxe por medio de drones e tamén o cambio de coloración das aguas dos grandes reservorios, en principio controladas pola Serbermanita, e que rapidamente pasaron despois a ser controladas pola caolinita gipsita, exactamente igual que as aguas naturales. En os humedales reactivos de pH máis elevado, chegamos a ser controladas por a mezcla de caolinita e minerais 2,1 con deformación de pirolfilita ou esmectitas, como tamén se fan nos ambientes hidromorfos dos medios de Castilla, sobre todo enriquecidos en calcio e magnesio. Ben, o exemplo da restauración podemos velo tamén en esta imaxe de dron do mes de maio de 2020, 2 anos e medio despois da extensión dos tenosoles, como a restauración é completa e como incluso melloraron as plantas arbóreas dos bordes que todavía habían quedado resistentes en algúns emplazamentos. Vemos a vegetación a biodiversidade, que incluso con unha certa calidad paisaxística se logra, e tamén con diversidade de plantas espontáneas, ademais das especies sembradas. E tamén exactamente igual con a aparición de moitas especies de insectos, de paseriformes, e tamén a aparición de o xabalí, o zorro, e de especies emblemáticas como a cigüeña negra. Con todo, os tenosoles máis utilizados na restauración por nós son estos que vemos aquí, os tenosoles ándicos, reductores eutróficos, os amboquí, os alumínicos e férricos calcáricos,
o tenosol terra preta, e tamén os micotecnosoles e biotecnosoles, é dicir, tecnosoles nos que incorporamos hifas de hongos adecuados para axudar a planta a absorber os nutrientes e tamén con bacterias para fijación de nitrógeno sobre todo. Estos serían os micotecnosoles e os biotecnosoles. Con todo elo, é unha demostración de que se poden diseñar solos para restaurar, mellorar a fertilidade, incrementar a capacidade productiva e tamén, ao mesmo tempo, mellorar o secuestro de carbono e valorizar mellor os residuos. De tal maneira que isto é unha demostración de que esta xestión de tenosol é unha operación unha valorización de tipo RD reconocida por o sistema europeo de mellora de gestión económica de residuos, fundamentalmente valorizado, sobre todo, a través da economía circular. Moitas gracias pola atención e, por suposto, calquer pregunta intentaremos responder. Muito obrigado, professor Filipe Macias, pela excelente conferência, palestra, ponência que nos ofereceu. Eu penso que a gestão passa agora, a gestão do debate passaria agora para a Ivone, provavelmente. Sim, eu gostava de saber se alguém... Primeiro agradecer, eu fiquei muito interessada neste tema porque eu não sabia que os valores da recuperação dos metais pesados estariam na ordem dos 90% e do arsénico, principalmente. Este último slide foi bastante elucidativo. Eu queria perguntar, eu já coloquei no chat, ver se alguém tem alguma questão, mas se alguém quiser intervir ligando a câmara, também não há problema nenhum. Não sei se também a Zulimar quererá dizer alguma coisa, entretanto. Eu estou a aguardar, mas por acaso ainda não temos aqui nenhuma pergunta no chat. Se alguém quiser começar, não tem problema nenhum. Bom, boa tarde a todos. Então, eu queria fazer uma intervenção, Ivonne. En primer lugar, muy obrigada, muchas gracias, Felipe Macías. Siempre es un placer escucharte porque continúo a aprender. Y mira que ya han pasado años, ¿eh? No años tuyos, sino años míos, ¿no? Entonces, bueno, yo quería aprovechar este encuentro que es aquí en Bragança y veo que hay bueno, un número importante de participantes que son de la región. Para conocer la opinión de Felipe Macías sobre un problema que tenemos en la región, que es las zonas mineras de la región transfronteriza, nomadamente la antigua mina de Portelo, ¿no? Que como saben pues fue desactivada, más las Combreras ficó allí, ¿no? Y todos los años cuando hay lluvias fuertes, pues la escoria es arrastrada a otra aldea que es Aveleda, tienen un problema muy serio, Profesor, yo sé que el profesor Felipe Macías ya hizo un estudio de caracterización físico-química de esta región y encontraba valores bueno, altos, ¿no? En algunos metales pesados. Y bueno, aprovechando que estamos aquí en Bragança, que es una temática de actualidad, que está este problema en la región, ¿no? Pues me gustaría conocer la opinión del profesor Felipe Macías, ¿no? Entiendo que es posible restaurarlo, ¿no? Y bueno, de qué manera, cómo podemos ahondar esfuerzos para restaurar esta región que bueno, que es insisto que es un problema. Sí, pues nada más, muy obrigada. Nada, moitas grazas pola pregunta. A cuestión, eu creo que efectivamente o que hai que facer é restaurala, sobre todo para evitar eses daños á veleda e á calidad da agua, non? Ademais, en este caso, o problema non é tan serio como o do río Águeda, mas eso non significa que non sea importante. Evidentemente, o problema non ten a problemática de concentracións tan elevadas de arsénico e de metais pesados, como é o caso da mina de Saelices ou o caso da mina de Touro, non? Mais, utilizando materiais, como digo, para facer tenosoles, que pode ser materiais naturais, como serríns de roca, incluso algúns tipos de solo,
sobre todo umbrisoles, non? Residuos, evidentemente, como material máis barato e ao mesmo tempo de interesar a valorización, eu creo que se debe e pode restaurar esa mina. En ese sentido, facer algún tipo de ensayo sería ideal, conseguindo material compostado e material de cinzas de biomasa, e sobre todo pois, materiais de tipo biocarbón, sería ideal poder diseñar un ternosol aceitado ás escombreiras dali. En donde a problemática quizá é máis importante, en ese caso habría que unir a problemática geomorfológica, non? Porque aí o maior problema creo que é a estabilización das escombreiras, dos taludes. Entón, en este caso, habría que facer un diseño de estabilización geomorfológica, ademais dun diseño de estabilización do solo, de mellora do solo. E, por suposto, eu creo que unha restauración en esa mina, o ideal é que teña unha cobertura vegetal autosostible. Esa cobertura vegetal autosostible ten que ter unha nutrición a través do propio tipo de ternosol e dos materiais que o constituyan, non? E tamén a capacidade, a suficiente disponibilidade de agua para que a persistencia da planta. Creo que a zona é favorable pola pluviometría elevada e incluso o período de sequía debe ser baixo e incluso quizá o mellor o problema pode ser tamén o frío de inverno para algúns tipos de actuacións, non? Sobre todo as actuacións xeomorfolóxicas, non? De mellora xeomorfolóxica. Está o José Andrade com a câmara ligada. Eu não sei se gostaria de fazer alguma intervenção. Se puder apresentar-se e colocar a sua questão, esteja à vontade. Não, bom, Presidente, José Andrade da Universidade de Évora, portanto eu entrei há pouco tempo, portanto não tive um enorme prazer de assistir à parte final, sobretudo à parte final do professor Filipe, mas não tenho nenhuma questão propriamente a fazer, portanto estou particularmente interessado a ouvir as opiniões, não é? Portanto, entrei relativamente tarde, portanto não tenho essa... E não há problema nenhum. E saúde todos. Em qualquer caso, a palestra que pode quedar aí em Bragança e pode transmitir já. Sim, eu sei disso. Né? Eu estive em trabalho até há pouco, né? Portanto, então duas coisas ao mesmo tempo era difícil e então vim aqui buscar um pouco daquilo que fui ouvindo, mas portanto com menos atenção do que agora, mas eu sei que a palestra depois também é por gravação, portanto também vou ter o prazer de ouvir. Obrigada, professor José Andrade, e saúdos para Évora. Já há muito tempo que não estamos aí. Professor Tomás, tenho a certeza que quererá fazer também algum comentário, alguma pergunta. Eu passaria a palavra a si, se for possível, está bem? Muito obrigado, Ivone, e um abraço ao José Alexandre. De toda a maneira, a minha questão era mais com se a experiência tem havido de implementação e instalação de tecnossolos, como bem demonstrou o professor Filipe Macias, tem tido respostas relativamente rápidas, ou bastante rápidas, de regeneração da atividade biológica, das cadeias tróficas, etc. A pergunta é, continua a haver monitorização dessas áreas e de que modo é que saímos dessa arranque inicial muito rápido para uma condição de evolução ou para uma condição de estabilidade, uma espécie de clímax local. Qual é a percepção que o professor Filipe Macias nos pode dar da evolução em tempos mais largos, não? Em tempos mais largos, seguimos facendo control en as Pontes, na mina das Pontes. O control o leva directamente a empresa propietaria da mina, que é Endesa, e sigue facendo controles sobre o suelo e sobre as aguas e tamén sobre a biodiversidade faunística, porque en este momento a mina convertiuse no maior lugar de biodiversidade da provincia da Coruña.
maior diversidade faunística e o centro de caza para os técnicos da empresa. En a mina de Touro tamén seguimos facendo ensaios. En este caso temos unha experiencia moito maior. Por exemplo, en este caso temos experiencia de 22 anos de tecnosoles en un pinar que está a producir, ten a produción prácticamente multiplicada por 1,2, 1,3 da produción dos mellores pinares do entorno. En este caso, ten xa 22 anos de seguimento e tamén en esa mesma mina tamén temos zonas de 20 anos de seguimento con Tecnosol donde se desenrolou a vegetación de ribera do río que pasa polo entorno. Restaurouse perfectamente a restauración de ribera con Alnus glutinosa e con Salis atrocinerea, sin ningún problema, e con vegetación acompañado de arrobledas de Quercus, de Carballo, o Quercus robur, tamén desenrolándose tamén en algunhas zonas chopo, ou choperas, sin ningún tipo de problema. Mais, en este caso, temos experiencia de 20 anos. Na mina de Saelices, que foi a última que mostrei, a experiencia que temos é solamente de 2 anos. O proxecto Tecura finalizou fai 2 anos, mas temos en este momento en perspectiva seguir un proxecto novo que se chama Minetra, que xa foi aprobado polo CEDETI para a súa financiación e que en este momento estamos a tratar con Endesa o continuarnos como asesores de toda a restauración do proxecto Minetra. Muito obrigado. Temos tamén outra experiencia que é reseñable, que é a experiencia de Andalcollar. En Andalcollar non puxemos tecnosoles estrictamente, mas sí utilizamos conceptos extraídos da mina de Aspontes e de Touro, como foi utilizar solos para restaurar. Utilizamos, por exemplo, solos roxos, fundamentalmente pola súa capacidade de absorción de sulfato. Fundamentalmente porque nós sabemos que en unha mina o problema que sempre se mira é o metal pesado e a acidez. Mas hai un problema que pasa desapercibido, que é o do sulfato. E o anión sulfato é o anión mobilizador, porque a auga ten que ir sempre eléctricamente neutra. E se hai moitos sulfatos, inmediatamente significa moito arrastre dos contraións, dos catións e dos metales pesados. O arrastre dos metales pesados é negativo pola toxicidade, o arrastre do calcio, magnesio e potasio é negativo porque estamos perdendo fertilidade e estamos perdendo capacidade de neutralización de ácidos. Por tanto, parar o sulfato é imprescindible sempre. E iso é unha técnica que nos aprendimos que un objetivo importante é entender cal é o anión mobilizador do problema e paralo, facelo precipitar ou absorber. Claro. E se é posible ocluílo, non? Como dixen antes, a oclusión integralo dentro do agregado tridimensionalmente para que non poda salir dai. Teóricamente un arsénico ou un sulfato ocluído solamente podría salir dai con agua regia. Ok. Muito obrigado. Soporta perfectamente a chuvia, non? Claro. E a acidez que poda levar a chuvia polo CO2, sin problemas, sin salir dese estado ocluído. Teresa Valente, não sei se quer tomar da palavra também, já que entrou aqui online, esteja à vontade. Bem-vinda. Muito obrigada. Boa tarde a todos. Boa tarde aos colegas conhecidos e aos colegas não conhecidos, e uma vez mais agradecer também ao professor Filipe pelo gosto, e como diz a Zulimar, não podemos deixar de aprender, aprendemos sempre qualquer coisa, ou muita coisa, quando ouvimos o professor Filipe. Exatamente a propósito do que ele estava a falar agora da mobilidade, do problema do sulfato, a minha questão é uma questão de detalhe e tem a ver com aqueles valores espantosos de redução dos metais, mas a minha curiosidade está especificamente no manganês. Que reações, concretamente, é que os tecnossolos estão a provocar
para fazer com que o manganês se reduza naquelas percentagens, porque normalmente é um daqueles metais que nós temos mais dificuldade em eliminar. O manganeso sempre é o gran problema nas augas, tanto sobre todo nas industrias. Nós temos problema de manganeso en unha auga moi importante de Galicia, que é a Fonte Celta, en donde aparecía manganeso en exceso, cando fixemos un tecnosol para eliminar o manganeso. Curiosamente, o tecnosol mellor para eliminar o manganeso soluble é un tecnosol basado rico en manganeso, rico en manganita e ausmanita, é dicir, os oxidróxidos de manganeso 3 e incluso as formas non cristalinas de manganeso 4, de pirolusita. Feito con esos óxidos de manganeso, é o mellor sistema de absorción para o propio manganeso que encontramos. Mais, cando se para o sulfato, hai tamén unha reducción de manganeso que observamos no caso da mina de Saelices, en donde chegamos a parar o 90% do manganeso a sabiendas de que aínda así, era o elemento que moitas veces iba por enriba dos niveles que nos desearíamos. Pero chegamos a parar o 90% parando o sulfato, fundamentalmente. Se añadimos esos materiais de tipo absorbente dos cations de manganeso máis 2, que son os oxidróxidos e as formas de baixa cristalidade do manganeso 4, pois eu creo que sería o ideal, non? Outra cousa que tamén é importante para o manganeso son algúns tipos de biochar. Dentro do tecnosol nos metemos fundamentalmente carbón vegetal e tamén biochar polo seu papel como carbón recalcitrante, que non é mineralizado polos microorganismos, pola capacidade de retención de agua útil que ten e tamén pola capacidade de retención de metales que teban. Hai moitos tipos de biochar, exactamente igual que podes facer moitos tipos de tecnosoles, pois hai moitos tipos de biochar, e incluso hai un traballo dun coreano que o sintetiza, que leva especificamente tamén biochar que poden fijar formas metálicas, fundamentalmente de elementos de tanta mobilidade como o manganeso. É dicir, tamén incorporando máis biocarbón dentro do tecnosol, facendo, digamos, máis práctico, tamén en ese sentido, redúcese bastante a mobilidade do manganeso. Ainda así, insisto, o manganeso é o elemento máis puñetero para poder inmovilizarlo, ¿no? Muchas gracias. Obrigada, professor. Alguém quer fazer mais alguma pergunta? Olá. Olá, Manuela Carvalho, bem-vinda. Olá, boa tarde Olá, a todos. Boa tarde. Olá, bem-vinda. prazer em ouvir mais uma vez. Partilho a Teresa e a Zulimar a opinião. É sempre um prazer e aprendo sempre imenso, eu pelo menos muito mesmo. E a questão que eu estou, portanto, que eu estava aqui a pensar, Filipe, tem a ver com a portanto, possibilidade de produzirmos os tecnossolos localmente, de forma a que a economia circular se centre na zona de aplicação. Eu sei que isso é possível, porque tenho o privilégio de já ter conversado portanto, o professor Filipe várias vezes. Gostava de saber se a instalação necessária é complexa, como é que nós podemos viabilizar esse portanto, fabrico para portanto, aplicação local? Sí, é unha pregunta interesante. En primeiro lugar, efectivamente, o tecnosol podese facer en moitos lugares. Evidentemente, na mina de Touro o fixemos na propia mina, porque hai unha empresa que fai os tecnosoles que é a nosa, non? E na mina das Pontes, pois nos asesoramos aos técnicos de Endesa a facer, e incluso nos materiais que podían utilizar. Por exemplo, utilizamos moitos residuos de Coren, da cooperativa de aves de Galicia, as cooperativas que fan polos e galiñas, non? E tamén de ganado vacuno. E tamén, no caso de Saelices,
o fixemos a través de outra empresa que se chama Engrisa, que é gestora de residuos industriais. Engrisa estudiaba os residuos que había no entorno, enviaba as amostras ao noso laboratorio, facíamos os análisis e dicíamos se valía ou non valía para facer tenosol, en que proporción e que tipo de tenosol. Eso mismo se pode facer en calquer outro lugar e ahora mismo estamos facendo para Huelva. E ahora mismo estamos traballando en facer unha planta en Huelva co grupo Suez, de aguas que leva aguas de Huelva, utilizando o lodo de compostaxe da depuradora de aguas residuais. É dicir, en cada sitio onde se produce hai un problema de gestión de valorización de residuos, é o sitio ideal para poñer unha planta de compostaxe. Ou en un sitio onde haya despois unha planta de tenosol derivado dese compost obtido. Tamén en calquer outro lugar urbano. Por exemplo, en cidades, a idea que temos en este momento é de facer en Huelva o mismo que se fixo xa en Vitoria, en onde o Ayuntamento da cidade de Vitoria, que é unha cidade premiada pola súa cinturón verde, todas as restauracións que fai, a valorización de residuos que fai, en onde se utilizou residuos de demolición de edificios para facer tenosoles, dentro dun proxecto que se chama Proxecto Guturribay, que leva un técnico que foi alumno meu, que está en este momento asesorando a alcaldía. É dicir, se pode facer a nivel local, a nivel de cidade, ou a nivel de unha industria, a nivel de unha planta de compostaxe, ou a nivel de unha empresa que teña un problema en donde o tenosol lle vai a solucionar. Sempre o máximo problema non está na posibilidade técnica que existe. O problema máis importante son os costos, que evidentemente facer unha planta, estamos a falar de irse por enriba do 1.000.000 de euros, unha planta boa de funcionamento, se estamos a falar xa de unha planta, digamos, artesanal, pódese facer moito máis barato, pero o ideal para facer un bon tecnosol é chegar a establecer unha planta con boas condicións, como a que estamos en este momento a tratar de desenrolar en Huelva ou a que ten en Guturribay en Álava. Tamén en Saelices tamén se fixo unha planta para facer o tenosol, en parte fechada e en parte aberta. É dicir que a instalación pódese facer artesanal, mas eu recomendo as instalacións de tipo industrial. Esas son moito máis doadas de conseguir para as instalacións urbanas de concellos ou de industrias que teñen unha problemática seria de residuos, como por exemplo Coren, os residuos de Coren, ou que teña unha problemática de terrenos a restaurar, como é o caso de Saelices. Obrigada. Foi um prazer ouvir. O mesmo digo. Manuela Abreu, bem-vinda. Não sei se quer fazer alguma pergunta ou só nos vem dizer olá. A palavra é sua. Boa noite, muito obrigada. Era mais para cumprimentar o meu querido amigo, o Filipe, e dizer que é sempre um prazer ouvi-lo, assim como ouvir a audiência a falar nestas técnicas, nestas metodologias e no sentido de preservar e agradecer este recurso natural que é o solo. Era só mais para isso, e felicitar o Filipe e felicitar a organização por esta iniciativa que pretende, no fundo, também dar voz ao Dia Mundial do Solo. Muchas gracias, Manuela. Muy contento de verte. Também eu. De verte também. É um gosto forte. É um gosto dela e muito obrigado por participar desde Lisboa. A professora Manuela Abreu é professora catedrática jubilada da Universidade de Lisboa, do Instituto Superior de Agronomia, e foi minha professora. Muito obrigado por estar presente. Muito obrigada, Tomás. É sempre um gosto. Obrigado. Muy bien. Obrigada, bueno, professor. hay que decir que tamén que en este caso alumnas de Manuela Abreu e Maiseu fan tamén cousas con tenosoles, evidentemente, alumnos nosos como Erika Santos e Diego Arán.
É verdade. Están aí, en Portugal. Sim, sim. E nós continuamos também nesta senda do estudo do solo e dos tecnossolos para tentar dar aos ecossistemas aquilo que eles merecem, que é aquilo que o Filipe faz. O máximo problema sempre non é, insisto, nin a tecnoloxía, nin os recursos. O máximo problema sempre son normalmente os permisos administrativos. Exatamente. Os permisos administrativos non son tan doados de conseguir. Certo, e especialmente em Portugal, que no fundo quem tem o aval para a remediação é a EDM e que tem o uso exclusivo e a capacidade exclusiva de poder intervir nas áreas mineiras. Sí, sí. O Que sei, é sempre um problema. ese é o problema. Que son os tramos administrativos, mas eu penso que evidentemente é unha valorización de residuos, é unha mellora ambiental clara, como dixen antes, é unha estrategia RD, unha mellora ecolóxica asociada á valorización de residuos. Sí. Falamos da recuperación da biodiversidade, mas da recuperación paisaxística, o secuestro de carbono, a mellora da calidad das augas, é dicir, un incremento de productividade, que todo eles son valores ecolóxicos importantes e reconocidos na Axenda Verde Europea e na Estrategia Europea de 2030 que acabamos de ter, non? Como obxectivos a conseguir. Esperemos que eso haga que as administracións sean un pouco máis flexibles, porque en xeral suelen ser bastante rígidas e seguir sempre cas técnicas usuales e non admitir innovacións como o Tenosol, que sona un pouco a raro, non? Certo. Eu só gostava de fazer também uma pergunta, se calhar até já foi respondida, que tem a ver com esta questão dos custos, com esta nova estratégia europeia de reabilitação dos solos para 2030, com tantas evidências científicas que o professor Filipe apresentou aqui, não conseguiremos de facto mobilizar que o financiamento público seja maior, porque obviamente eu percebi que a Endesa é uma empresa privada, não é? E tem capacidade de financiar estes tecnossolos. O que é que nós, enquanto comunidade civil, e aqui coloco-me não no papel de investigadora, porque sou investigadora, mas noutra área, de comunicação de ciência, mas vocês, enquanto cientistas, especialistas, o que é que nós podemos fazer, de que forma é que nós podemos mobilizar a sociedade? Claro que estes cafés de ciência são um primeiro passo importante para todos estarmos conscientes. Eu, por acaso, era um problema que eu não tinha noção que era tão custoso, pensei que era mais barato, né? Mas o que é que nós podemos fazer, na opinião do professor Filipe? Vocês já fazem a vossa parte como cientistas e muito bem, está mais do que provado. Como é que nós, comunidade civil, também nos podemos envolver para ajudar que haja menos burocracias, haja mais compreensão política e vontade política de podermos incorporar estas inovações? O que é que vocês acham? Isto é uma pergunta um pouco aberta para todas. Professor Filipe, talvez seja... Eu penso que a Estrategia Europea 2030, máis a obligación de restaurar, sobre todo a calidad da agua, que é obligatoria no 2027, vai a mobilizar un pouco este tema. Ou polo menos penso eu que debe de axudarnos. Ahora mismo temos un problema aquí de un ferrocarril, que é unha vía que xa traballamos con Tenosoles no tendido de alta velocidade, en donde hubo que tratar os materiais extraídos dos túneles de tren de alta velocidade que tiñan tamén ampelitas con arsenopirita. En ese caso fixemos Tecnosoles e agora estamos precisamente esta semana temos reunión para que nos autoricen de novo a facer o mismo Tecnosol que fixemos para os tren de alta velocidade nas vías do tendido do tren convencional, non? En este caso hai que pedir outra vez á administración todos os permisos. Professor Tomás, se quiser intervir ou eu encerrar. Queria, de facto, só deixar uma nota de enorme satisfação por termos celebrado desta maneira o Dia Mundial do Solo
embora 5 dias depois, mas lembrar o solo, celebrar o solo, comemorar o dia, é, do meu ponto de vista, uma tarefa obrigatória para quem trabalha com a terra. É uma tarefa que nos também cabe enquanto responsáveis pelo ensino da ciência do solo, e partilhar com a comunidade é também parte dessa tarefa. Quero transmitir-vos aquela satisfação de rever amigos, de estar entre amigos e interessados, e começar por agradecer desde logo a excelente palestra e o privilégio que foi ouvir o amigo Filipe Macias falar do que mais sabe e do que provavelmente mais sabe do que todos os outros. Muito obrigado, Filipe, e muito obrigado a todos. Também transmitir à responsável pelo Centro de Ciência Viva de Bragança o meu agradecimento por esta oportunidade e por esta ocasião que nos deu, ou por esta oportunidade que nos deu de celebrar o Dia Mundial do Solo. Obrigado, Ivone. Obrigado, Tomás. Obrigado. Talvez... E os demais. Estou contente de ver-o. Muito obrigada ao professor Filipe. E então, mesmo para encerrar, queria só frisar que, além desta excelente palestra, onde eu aprendi, sem dúvida, eu devo ter sido a que aprendeu mais. Estou muito feliz porque vamos voltar a esta temática, porque realmente é muito importante. Aqui no Centro de Ciência Viva, posso dizer que estamos a tentar fazer a nossa parte. Amanhã vamos ter também oficinas para famílias com 6 experiências sobre o solo, precisamente, para falarem sobre a porosidade, os micro-organismos, etc. Nós também temos uma escola Ciência Viva a funcionar e um dos dias é dedicado às rochas e aos minerais. E em 2022 vamos também ter uma exposição itinerante sobre rochas e minerais, que é da UTAD, da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, no nosso espaço, e dizer essencialmente que nós estamos disponíveis para receber cientistas, porque nós somos só facilitadores do conhecimento, mas o nosso centro e toda a rede nacional de centros de ciência viva espalhados pelo país estão disponíveis para receber atividades sobre os solos, que é uma temática tão importante, e na nossa região, uma região tão rural e com a nossa escola agrária que tanto estimamos, sem dúvida é um local que nós abrimos as portas para vocês estarem no centro. Por isso eu quero agradecer a todos e da nossa parte, professor Filipe, foi uma honra recebê-lo, imensamente. Obrigado. Ivone, deixe-me só Termino. frisar que teve uma colaboração inestimável esta celebração do MOR Laboratório Colaborativo, para além da nossa própria do IPB, através da Escola Agrária. Quero deixar esta nota de agradecimento também ao MOR. Muito obrigado. Muito obrigada a todos. Até à próxima. Adiós. Bom fim de semana. Luego. Obrigada. Adiós. Adiós. Hasta luego. Buen fin de semana. Hasta luego. Obrigado. Tchau.